A cofradía de Bayona é unha cofradía que no ano 11 non estaba inmersa en ninguna situación complicada, tiña ben estruturada a súa débeda e neste momento se están tomando todas as medidas apropiadas para esa continuidade. Teño que decirle, e claro, unha vez cando un revisa as notas de prensa e sempre os patróns salen á prensa cando as cousas non están ben, pero se usted falara coa cofradía de Bayona, vería que a situación, que é o que di o patrón na súa nota de prensa, que é insostible, porque é unha situación heredada, neste momento o clima, que é o que usted se refire na súa pregunta, o clima na cofradía de Bayona, está bastante solucionado. Digamos que hai consenso na forma de traballar, o plan de viabilidad se está aplicando, o teñen aprobado, non tiveron necesidade de acometer un ERE, están negociando e o que están facendo é estruturar os seus gastos, asustalos aos seus ingresos, intentar resolver aí. Volvo a decirlle que me debeu entender bastante mal. Os pagos á cofradía de Bayona están efectuados, unha das facturas está conformada, pendiente de contabilizar, e outra xa está pagada, é dicir, non existe esa débeda. Penso que se teñen acometidos convenios de unha forma bastante eficiente, teñen o mes hasta o mes ao ano pasado totalmente pagado e o último período do ano, desde 15 de agosto hasta decembro, as facturas as presentaron en xaneiro e se están en un trámite normal de pago,